conto, Antonio o Palpador. Un aplauso para os nenos e nenas de terceiro. O Palpador é unha figura lendaria galega que vive nas devesas de Ancares, Courel e Trives. O Palpador é unha figura lendaria galega que vive nas devesas de Ancares, Courel e Trives. Na noite de Nadal baixas as aldeas para achegarse aos nenos e nenas mentre están dormidos e deixanlles castañas e agasallos. Nos imos contar unha historia que lle aconteceu a un neno chamado Antón e ao Palpador. A Antón encantaban as estrelas, e aínda que vivía no edificio máis alto da cidade, dende ali non as podía ver. Un día recibiu unha portada da súa madriña Mariña, convidando a pasar con ela as vacacións de Nadal. Antón púxose moi Mariña vivía nun lugar chamado o Courel, lonxe da cidade, nunha fraga chea de árboles, animais e, por suposto, destas. A viaxe era longa, pero Antón pasoulle nun tris. As paisaxes máis sorprendentes corrían polas xanelas do autobús, mentras adentraba no corazón do Courel. Cando por fin chegou, non había ninguén agardando por el. E Antón, como era moi aventureiro, acordou ir camiñando á casa da súa madriña. Polo camiño atopou unha rá. Era tan brillante que parecía que unha vaca lle dera unha lambetada. Antón seguiu os seus saltos adentrándose na devesa. Chegou a noite, o ceo cubriuse de estrelas e a fraga encheuse de sombras. Antón estaba perdido. As pedras miraban encabuxadas, as polas das árbores intentaban tocalo, mentras botaban xemidos que puñan a pel de galiña. Antón tivo medo e botou correr como se tivese lume no cu. De súpeto, zas, quedou hundido dunha morea de carbón. Ergueu a cabeza e, por fin, a casa da madriña Mariña. Antón achegouse e mirou pola fiestra. Non había ninguén, só un toro ardendo na lareira e unha luz moi intensa que saía dunha porta entornada. Entrou na casa sen facer ruido, fixou a porta, abriu na moriño e Antón quedou abrallado cando descubriu un cuarto enorme cheo de xoguetes. Entre os xoguetes apareceu un home moi grande cunha gran barba vermella. Benvido ao meu fogar, Antón. E a casa da miña madriña Mariña tiña medo e a porta estaba aberta. As portas da miña casa sempre están abertas para os nenos e as nenas. Eu ben sei onde vive a túa madriña. Non está lonxe de aquí. Mañá levarei. Aquel xigante achegouse a Antón, apalpoulle a barriga e decatouse de que tiña moita fame. Toma esta cuncas de castañas recén feitas. Grazas, señor. Non me chame señor, eu teño moitos nomes. Apalpadore, apalpabarrigas, pandigueiro, podes elexir o que máis che guste. Entraron os dous a corón do lume. O apalpador contoulle fantásticas historias dos habitantes da fraga. Antón quedou dormido. Cando despertou, estaba dentro da cama na casa da súa madriña Mariña. Pensou que todo fora un soño, ata que descubriu unha morea de castañas e un cabalo de madeira aos pés da cama. Onde vive o apalpador? Quero lle dar as grazas.
Contan que vive na Devesa, pero ninguén viu xamais a súa casa. Todos os anos baixa polo Nadal a palparlles a barriga aos nenos e as nenas, para ver se están ben mantidos. Deixalles castañas e se comeron ben, algún agasallo feito por ele. Se queres, podes escribirlle. Antón púxose moi contento. Colleu lápiz e papel, escribiulle unha bonita carta chea de debuxos. Dende aquel día, Antón, polo Nadal, recibe a visita do aparcador de Trasoña coas estrelas.